Pero queresme mal, non son parva nin ti. Tes que subirme ou baixarme do altar. Tes que subirme ou baixarme do altar. Somos todas herdeiras dunha cruz que caeu e non hai Dios que te creu que a poida levantar, que a poida levantar. E estamos preparadas para a revolución, pra toma da pastilla e asamblea en botellón en Callejo. Me dijeron que no, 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 que no. Os casses, carallo, me de risa. Marcha en verso viviu, marcha en verso morrá. En siniestro total, en siniestro total. Que fala esa bala, que fala que non. De que fala que la bala. El mejor lugar para descansar no es la universidad, es el posgrado y opositar. Y estamos preparadas para a revolución, pra toma da pastilla e asamblea en botellón en Callejo. Me dijeron que no, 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 cabrón. Pensé que ti me queres, pensé que ti me queres. Pero queresme mal, non son parva nin ti. Tes que subirme ou baixarme do altar. Tes que subirme ou baixarme do altar. Somos todas herdeiras dunha cruz que caeu e non hai Dios que te creu que a poida levantar, que a poida levantar. E estamos preparadas para a revolución, pra toma da pastilla e asamblea en botellón en Callejo. Me dijeron que no, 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 que no. E cose son monoteísta. Pensar que existe unha só solución é un conceito banal. O dividendo por baixo do divisor é unha historia perdida. A coherencia de grande pensador é un debate sen límite. Como facer a perfeita revolución é un debate sen límite. Como facelo perfeito é moito definitivo. Unha xanela tapiada na habitación é altamente agradável. Coñecer un valente que teña valor, de feito é habitual. Non dicer nada novo na conversación é un debate sen límite. Como facer a perfeita revolución é un debate sen límite. Como facelo perfeito. De que imos falar, señor? Da supervivencia, da vida, do amor, da morte, do sexo, do matrimonio,
da rebeldía. De que imos falar, señor? Da supervivencia. Da vida. Do amor. Estamos preparadas para a revolución. Retoma da pastilla, ya se emplea en botellón en Jallejo. Me dijeron que no, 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 que no. Pensé que te me queres. Pensé que te me queres. Pero queresme mal, non son parva nin ti. Tes que subirme ou baixarme do altar. Tes que subirme ou baixarme do altar. Somos todas herdeiras dunha cruz que caeu e non hai Dios que te creu que a poida levantar, que a poida levantar. E estamos preparadas para a revolución. Pra toma da pastilla ya se emplea en botellón en Jallejo. Me dijeron que no, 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 que no. Os cascas, cascas, escarallo me de risa. Marcha en verso viviu, marcha en verso morrá. El siniestro total, el siniestro total. Que fala esa bala, que fala que no. De que fala que la bala. El mejor lugar para descansar no es la universidad, es el posgrado y opositar. Y estamos preparadas para a revolución. Retoma da pastilla, ya se emplea en botellón en Jallejo. Me dijeron que no, que Serafín é un neofalante moi elegante. Fala coa súa moza en reintegrado e co seu amante en inglés. Trae toliñas e todas as bellas. Cando aborda con elas o problema do país vasco-francés. Xa me dio entre o taberneiro e os senegales dos CDs. Presentoulle a unha celtarra un greixe en talla e tiveron aquel. Toda a xente aquí en Vista Alegre deixa de mollar no breve cando aparece o Marqués do Bofacer. Pensé que te me queres.